Finalmente, o grupo, debo de salientar que de maneira unánime, por moitos motivos, vai apoiar a don Miguel Santalices Vieira para ser o novo vicepresidente primeiro da Cámara. Nestes momentos, Miguel Santalices é o deputado máis veterano do noso grupo e, ademais de acumular unha experiencia ampla como deputado, tamén nas funcións de vicepresidente, porque xa foi vicepresidente da Cámara con motivo da sustitución no seu día de don Celso Delgado e, ademais, como saben tamén todos vostedes, ten moita experiencia no que é a dirección e moderación de debates como presidente da Comisión Quinta desta Casa. É o voceiro de Sanidade do Grupo Popular e, como acabo de dicir, estamos todos moi satisfeitos. Xa lles decía o último día de que a veteranía no Parlamento é claramente un grao, neste caso o é, e ademais o é co apoio de todos os membros do grupo, desde o presidente ata o último que toma posesión mañá. Pois constatar que son moitos os motivos polos que temos que felicitar desde o grupo ao Conselleiro de Industria, que creemos que está a facer unha labor intensa, moitas veces silente ou discreta, para apoiar a sectores productivos, a sectores que teñen un impacto fondo no emprego na nosa comunidade e que nós, ademais, entendemos que teñen que xogar un papel importante na economía galega do futuro.